A unión fai a forza. Isto teñen claro os impulsores da Asociación da Unión do Paciente Finisterrae, que busca unar esforzos para conseguir unha mellora da calidade asistencial na comarca. O obxectivo final é defender os dereitos dos pacientes e dos seus familiares, para o que prestan un servizo de asesoramento xurídico. Co obxectivo de dar a coñecer a entidade e sumar novos socios, realizaron unha presentación o vindeiro venres ás 8 da tarde na antiga fábrica de Sel. Quería facer un chamamento a todos os veciños e veciños desta comarca a participar da primeira xornada de información e asesoramento o día 15 ás 8 da tarde da antiga fábrica de Cel do Concello de Muros. É importante, onde vamos a informar sobre os programas sobre esta nova iniciativa pionera desta comarca. O Concello de Muros sumouse tamén á iniciativa. Trasladáronnos esta iniciativa de formar unha nova asociación e nos trasladan tamén a solicitude de facer unha presentación o día 15 na antigua fábrica de Sel de aquí do noso Concello de Muros. Así que, convidamos a todas as persoas a que asistan e participen nesta presentación para que poidan coñecer de man do propio presidente Juan, que poidan coñecer en que consiste esta nova asociación e de que maneira pode axudarlle á cidadanía de Muros e de toda a comarca.